A pesar das limitacións que establece a pandemia, o Concello da Pobra non renuncia a conmemorar o Día de Rosalía, co obxectivo de seguir a difundir a obra e o legado desta figura universal da literatura galega. Como en anos anteriores, o día 24 terá lugar a lectura dun manifesto e unha ofrenda floral na Praza de Rosalía. Faremos tamén un acto institucional o 24 de febreiro a 1 da tarde, un acto donde se lerá un manifesto de Rosalía e donde esperemos que acudan a Corporación Municipal e, bueno, pois ca súa ofrenda floral e máis ou menos como sempre dentro da limitación e das medidas que nos impoñen, non? Paralelamente, durante toda a semana, os escolares de primaria poderán participar no concurso As 7 Rosalías. Terán que buscar entre os escaparates comerciais da Pobra as 7 ilustracións de Rosalía que contan con algunha diferenza respecto da versión orixinal. En máis de 30 establecimentos do Concello vai a figurar esta Rosalía. Con un mapa en galego, a silueta galego, algún verso de Rosalía e a cara dela. Pero en 7 establecimentos Rosalía vai aparecer dun xeito diferente, como por exemplo este. Entón, os nenos o que teñen que facer é atopar as 7 Rosalías que van a encontrar diferentes, marcada na folla que se lle entrega directamente xa no centro, e no propio centro eles despois van a deixar esta folla cuberta. Logo, entre todos os que hayan cuberto ben todas as 7 pistas, hai que localizala, decir cal é a diferencia e o establecemento onde está. Todos aqueles que completen as 7 pistas entrarán no sorteo de 25 lotes, integrados por unha botella térmica e uns auriculares sen fíos, que levarán impreso algún texto de Rosalía. Dende o Concello agradeceron a colaboración do comercio local que apoia esta iniciativa.